Doutor en Ciencias Económicas e Empresariais pola Universidade de Santiago de Compostela e licenciado en Ciencias Políticas pola UNED, o profesor Miguel Anxo Bastos é un intelectual respeitado incluso por aquelas persoas que manteñen opinións radicalmente distintas ás súas. Galeguista admirador do primeiro Vicente Risco e reintegracionista, Miguel Anxo mantén unha sólida presenza mediática froito da súa heterodoxia ben fundamentada e do gusto polo bo debate. Estivemos con el na Facultade de Políticas de Compostela para coñecermos a súa opinión sobre o presente e futuro da lingua galega, os camiños do nacionalismo e o porvir da Galiza na Europa do século XXI. Non teño consciencia dun momento concreto. Eu só sei que na miña casa falabase galego, gustame falar galego. E sempre me chamou moito a atención pois, a simetría legal que había entre as dúas linguas. Incluso, dentro dun propio marco español, digo, porque uns teñen como unha lingua como de primeira, con os dereitos que teñen a obligación de coñecer e a outra non. Non? E sempre me chamou moito a atención. Decir, parece como se fora, os galegofalantes formos unhas persoas de segunda clase. Entón, empecé a tomar conciencia con ese tipo de cousas, e claro, na universidade, sobre todo na universidade, empecé a tomar conciencia con eso, empecé a ler libros e ata o día de hoxe, non? Os personaxes pois, andaba próximo á xente galeguista de centro-dereita, non? Pois, por exemplo, no círculo do difunto Don Xaime Isla, non? Ali na Fundación Penzol en Vigo, non? E na biblioteca que el tiña, e os amigos de hoxe, Xavier Martínez Covas, Alberto Meixide, etc. Estas persoas que andaban por ali, pois, bueno, pois, fui socializado, digamos, nunha especie de galeguismo conservador. Despois militamos a temporada pois, no que era Unidade Galega, e despois eu, por unha serie de factores, acabei no BNG. Primeiro en Unidade Galega e despois no PNG. E ali hubo uns conflitos e marchei do BNG. Pero bueno, sempre tuve simpatía. Non foi ocupado o BNG para a disputa. A ver, eu creo que Galicia, de acordo cos parámetros, ten todos os rasgos da nacionalidade. Entón, nese aspecto, entendo que Galicia é unha nación, e se é nación, bueno, pues pode considerarse, por exemplo, pode considerarse ou ter dereito, digamos, a outro tipo de formulación política, desde outro marco dentro do Estado español hasta a secesión, si quer, decir, é unha cousa, é destino nese aspecto. Ora, non son un nacionalista ao estilo moderno. A mí me interesa máis tamén, por exemplo, a historia, me interesa a economía, me interesan outro tipo de factores, non só o factor lingüístico. O sea, eu creo que a nación sola, se descansa no idioma, creo que está perdida. Sendo moi importante o idioma, o que non podes é basear só na nación, tens que buscar unha historia, tens que buscar unha reconciliación coa historia, digamos, non? Porque parece que a historia de Galicia sempre foi como unha historia de Aldraxes, unha historia de tal. Creo que hai que reconciliarse un pouco con ela e incluir elementos que moitas veces no nacionalismo moderno se eluden, como a Igrexa, etc. Ese tipo de elementos, creo que ampliálos, digamos, como unha nación máis ampliada da nación, incluye pues, desde referentes simbólicos como a gastronomía, pues, a forma de ser, o humor, estas cosas que os galeguistas lle daban importancia, e agora creo que se lle dá algo menos, creo que se queda centrar só no aspecto lingüístico. Pero non me preocupa tanto o aspecto político, sino que me importa máis ben o resurdir cultural, e creo que unha cosa vai antes da outra. Galicia sempre é de Castelao, que está tomada de Stalin, que a su vez escribiulle a Buhari, según parece, non? Pues a nación é, non escribe un traballo fai pouco desto, é unha sensibilidade que ten subjetiva, obviamente, porque cada un ten unha visión da nación distinta da que podes ter ti ou da que pode ter outra persona, non? O seu referente nacional, porque as vivencias son distintas, as culturas son distintas, pero entendo que ten unha serie de rasgos comuns, que os galegos teñemos unha serie de rasgos comuns e que nos sentimos, digamos, incluídos nesa definición, pois, desde un idioma, pero tamén unha forma de ser, uns gustos, unha convivencialidade, unha forma de vivir, pois, se queres máis ou menos dispersa, un gusto desde a propiedade privada a outro tipo de factores, ou certo individualismo, non?
E incluso, pues, a forma de ser, si queres, ambigua, esas cosas a mí sempre me gustaron. A xente dice que é un estereotipo, pero a mí esas cosas gustan. E é certo, os gallegos moitas veces somos así. Entón, digamos que unha acción inclusiva, pero tamén incluye unha historia, non? Pero non unha historia así, parece que elaborada políticamente, sino unha historia que incluya todos os seus elementos, incluso os aspectos malos, non? Da súa historia, como cualquier historia nacional. Ten que incorporar tamén os aspectos que poden ter negativos ao longo, pois se tuvo unha historia pois de vasallaxe ou unha historia equivocada en algúns elementos, ten que incorporar como todas as nacións do mundo, non só facer unha historia edulcorada, non? Como de resistencia, que hubo unhas etapas boas, hubo uns séculos oscuros, non, os séculos oscuros tamén hubo Galicia ali, ou desapareceu nesos séculos, non? Pois hai que ver que se fixo ali, hai que ver pues nas guerras que tuvo Galicia, que postura tomou, etc. Non, parece que se quere iludir, non? Por exemplo, na guerra de sucesión, pues Galicia apoiou os Borbóns, non? Me parece que se quere iludir ese tipo de cousas, pues equivocouse, vale, pues pero hai que contalo, e además que a guerra ganaron, digamos, o bando dos galegos, non? Porque tens que estar ocultando todos os días cousas que pasan, non? Boas e malas, unha nación que se precie ten que contar tamén as etapas de gloria e as etapas de decadencia, pero ten que falar delas e asumilas. E agora hai elementos como que son, digamos, por exemplo, toda a historia da Iglesia parece como que non encaixa no relato, non? Entón, pues, me gusta incorporala. Eu creo que Galicia sin a Iglesia, por exemplo, non se pode entender. Se crea ou non se crea nela, non se pode entender nin a estrutura, nin o propio idioma. Se pode entender sin a súa presencia, a súa cultura, pois tamén as élites vellas do antigo réximen, ou as clases patronais que parecen extendidas, parecen eludidas, parece que se quere plantear unha historia como fan moitos historiadores marxistas ahora, unha historia popular, non? Unha historia do povo, como chaman así, tipo Cin, ou Scholz, ou así, que fan as historias. Pero non hai unha historia tamén dunhas élites, hubo tamén uns empresarios, hubo industrias, hubo cosas deste estilo, porque nunca se conta deso, non? Parece como se quixeran excluirse da nación galega. A nación galega somos todos, bons e malos incluídos, porque son todos da nación. Si é unha nación, se non andamos a empezar con exquisitices, a escoller unhas cousas e non escoller outras, estos son galegos, outros non son, non galegos éramos todos. E na Guerra Civil en Galega os represores eran tan galegos como reprimidos, por exemplo, por duro que é e por injusto que sea, e iso unha nación ten que asumilo. Creo que nos anos 60 o nacionalismo galego cambia. Ten unha incorporación do marxismo que antes non tiña, ou na mesma escala. Non ten... Entonces, creo que quere elaborarse unha historia como... Primeiro, o marxismo ten serios problemas, na miña opinión, coa cuestión nacional. Ten problemas serios con este tipo de cosas. Entón, o marxismo clásico, digamos que só admitía como un dereito de autodeterminación os povos colonizados, os povos coloniais. Entón, parece como se quixera facer un discurso de Galicia como unha colonia. Porque así sí que lle encaixaban no esquema os marxistas. Porque se é unha nación como outra calquera, pois non lle encaixa nos esquemas marxistas, non? Entón, creo que elaborar un discurso, non sei se deliberadamente ou non, pero supoño que no esquema mental dos que elaboran está esta postura, un discurso pois de colonización, de opresión, de asuballamiento histórico, etc. E isto creo que se traslada despois ao discurso nacionalista oficial, non? Que sempre foi un pobo así como sempre asuballados, atrasados, o cual tampouco me parece moi boa idea. Porque, normalmente, se eu fora un experto en mercadotecnia ou en marketing deste tipo de cosas, non o vendería así. Unha nación tamén ten que estar orgullosa de si e non contar sempre un pasado como infamante, decir, que sempre derrotados, sempre atrasados, sempre perdimos, sempre... Non, a ver, hai que vender con algo máis de positividade a nación. Penso eu, se a quixera vender eu, a vendería con algo máis de positividade. Temos datas oscuras, a Guerra Civil foi unha data moi oscura, pero forma parte da nación. Non podes andar a escoller a guerra de sucesión, optamos polo bando malo. Vale, sí, e que? Toda a nación, non hai unha nación que non teña episodios negros na súa historia. Non? E tens que asumilos como parte da nación, como parte da luta das nacións. Pero moitas veces se quere plantear non en términos de nación, sino en términos de esquerda-dereita, ou de pobo élites, non? E creo que o erro é así. Que pode estar moi ben para un discurso tipo de esquerdista, que tamén é legítimo, un discurso socialista ou marxista, pero non para un discurso nacional, na miña opinión. Eu
se pode ver que se seguimos a liña dos últimos anos, Galicia será un país próspero, tende a ser un país próspero con os seus problemas, obviamente, pero se tende a ser próspero, creo que o orgullo de nación mellorará bastante. Porque é moi difícil vender un futuro pues, de pobreza ou vender un futuro de que Galicia sempre foi pobre ou o discurso de que sempre estuvimos así. Que, repito, ten a súa lógica mobilizadora nos 70, ten a súa lógica pues, nun contexto dunha luta de clase, pero para vender a unha nación a un rapaz novo ou unha rapaza nova, tens que vender algo máis positivo, tens que dicirlle, bueno, pues, non estamos tan mal, somos unha nación próspera do primeiro mundo e podemos vivir sós ou podemos ter máis autonomía ou podemos, dentro da autonomía que temos, sacarlle proveito, que tamén é outra opción, non? Dentro da autonomía que temos, podemos sacarlle moito proveito ou plantexar hipotéticos escenarios de secesión. En Europa do Leste temos un montón de estados máis pequenos que Galiza, que son máis ricos que a nós, e empezaron moito máis pobres que a nós, en seu momento Irlanda, pero ahora Letonia, Eslovenia, xa son máis ricos que a nós, e empezaron en sitios e son máis pequenos que a nós, poden sobrevivir nese marco, entón, eso pode discutirse. Ben con secesión dentro do actual marco, pero se pode discutir, pero eu digo que o Concepto de Nación nace se somos un pobo próspero, pacífico e que dá un futuro á súa sociedade, unha sociedade que non é capaz de darle un futuro á súa xente, que non etc, pois mal vai, pero se vemos que vamos prosperando pouco a pouco, pois empeza a decir, mira, vamos a ver, supostamente os casteláns que nos asoballan, pois non son tan ricos como a nós ou menos, entón, que orgullo, non se me explico, non? Pero eso é previo tamén, non? Boa parte do desleixo do nacionalismo é claro que non tiñas, digamos, te sentías acomplexado de ser galego, porque te sentías como máis pobre ou que non estabas tan avanzado en outros ámbitos ou que non tiñas outro tipo de avances culturais, pero que hoxendía sí, hoxendía estamos mellor que moitas comunidades españolas, somos como moitas rexións europeas, non somos nada excepcional, nin de pobreza nin nada, e además nos últimos anos, eu creo que foi dos territorios que máis medrou de España e de Europa, probablemente, por extraño que parezca, porque partíamos dunha situación moi baixa. Que pasa que o noso crecemento foi lento, paseniño, calmado, non se notou así da noite a mañán, sino que foi lento. Pero se miramos estadísticas históricas, por exemplo, vemos que Galicia era, a principios do século XX, era das zonas máis pobres do Estado español. E hoxe en día xa non é das zonas máis pobres do Estado español, está máis ou menos na media, un pouco. Non? Pero o desenvolvemento con respecto a sí misma, non comparado, foi tremendo, desde os anos 60 hasta hoxe, non se parou. Non creo que haya en Europa moitos como a nós, así tan sostidos no tempo. Que pasa, claro, eso casi nunca se vende. Sempre se nos vende que nos colonizan, que estamos atrasados, e ainda sigue vendéndose eso, que estamos asoballados, que nos expolian el capital, el gran capital e estas cosas así. Xa temos grandes capitais nosos tamén. O BNG é un partido moi ben organizado, como organización política, e ten un cemento moi potente que é a ideoloxía, e ten unha ideoloxía moi potente, pero esa ideoloxía moi potente a veces, na miña opinión, e sin criticar, porque hai xente que aprecio moito ali, creo que lles impide salir dese marco. En cuanto van medrando, parece que fan algo e non queren, como que non queren ganar, non? Como se estuvera pola propia ideoloxía que os cementa, que os une tamén é un lastre que lle impide abrirse a novas realidades. Por lo menos non os veo moi áxiles, moi dinámicos, máis na política moderna. A política cambiou bastante, desde os tempos dos anos 70 hasta hoxe. Entón, se opera con outras dinámicas, se opera con redes sociais, se opera con outro tipo de cosas. E o BNG ten todas as bazas para ganar, pero parece como si, a veces, entendo, repito sin criticar, parece como si non quixera facelo. Xa yo vin varias destas. Os galeguistas de dereita sempre foron bastante inútiles a este nivel, non? Quer dicir, non sei a que se debe. A ver, moitos movimentos políticos tamén necesitan duns cuadros, necesitan unha organización, de algún tipo de liderado. O de liderado, históricamente, no nacionalismo, desde fai 60 anos, o ten a esquerda. E a dereita non fomos quen de facer eso, é culpa nosa. Culpa nosa, pero non ten por que salir. A ver, por que non sale unha industria de tal? Por que non hai xente que sepa facer esa industria? Por que non sale un partido de dereita? Por que non dimos un partido de dereita? E os organizadores que tiñamos, preferiron integrarse no PP, o cual foi unha estrategia tamén.
non ten por que ser mala estrategia, pero os líderes políticos que había no nacionalismo de dereitas preferiron integrarse no PP e desde ali gobernar o país. En vez de ser unha forza, digamos, secundaria, preferiron gobernar o país. Porque tamén podía ser unha estrategia, tomar un partido español grande ou unha especie de entrismo de dereitas, o piñeirismo, se queres chamar de así, e controlar un partido grande e facer galeguismo desde partidos grandes. Algo se conseguiu tamén. A ver se me explico, o PP galego non é o mesmo PP que o PP de Castillo ou o PP de Madrid. Non sei, a nivel da sensibilidade nacional. Por un lado, claro, digamos, os grandes dereitas como que os ablandou, pero tamén, digamos, os españolismo duro tamén se ablandou. E aquí non hai españolismo, bueno, a gran escala, me refiro, non hai españolismo duro. Un partido claramente autonomista e con certa conciencia de país. Se veía nos tempos de don Manuel Fraga, con José Cuíña e as políticas que levan, de autoidentificación. Cuíña chegou a decir que estaba na fronteira da autodeterminación. O sea, eso de todo isto un discurso dun partido popular supostamente español. Con Feijóo, digamos, que se fixo un partido, na miña opinión, algo máis tecnocrático, pero sigue tendo certa identidade, non é o mesmo tipo de partido. Digamos que o PP de Galicia, a habilidade que tuvo foi meter todos a xente de dereitas na mesma forza. Entón, vai desde os sectores, digamos, máis centralistas ata os sectores máis galeguistas. Hai sectores hai sectores do PP, un porcentaxe que en outros países, no Euskadi, votarían PNV perfectamente. A mellor non son moitos, pero os sectores están aí, pero a habilidade do PP é integralos a todos e non discriminalos moitos, darlle, digamos, baza a todos. E de feito, se ves na Xunta, nos discursos, hai varios discursos modulados, obviamente, non chirrían, pero sí que hai varios discursos. E eu, que conozco o mundo da dereita un pouco, pois sí que os hai. A mellor non o dicen en alto, pero sí que os hai. Conozco uns cuantos. Que pasa? Que prefiren, pois, digamos, traballar en común co resto do partido a facer unha forza propia, na cual faría moito frío, probablemente, por menos ao principio, non? A ver, eu creo que risco, por exemplo. Risco que pasa? Risco é moi pouco presentable, pero risco é o teórico máis grande que ten o nacionalismo galego. Cualquera que lea un pouco de teoría política sabe que Risco, como teórico, é o máis poderoso, digamos, o máis potente de todos os nacionalistas galegos. Que pasa? Pois non lle axudan algunhas obras que ten e non lle axuda a súa posición política despois da guerra. Entón, digamos, que tampouco é un referente que lle guste moito o nacionalismo actual. A pesar de, repito, de que é o gran teórico do nacionalismo galego. Además, era un teórico formado. Tamén, por exemplo, a propia figura de Brañas, que eu non sei, o PP, por exemplo, asume a figura de Brañas, non? Pero Brañas é un señor, cuidado, que non é para tanto. Brañas defendía o exército galego, forzas armadas propias, defendía a acuñación de moneda galega, decir, non estamos falando tampouco dunha cousa así, e é un libro que se chama o regionalismo, bueno, o regionalismo en escritos que ten posteriores, non? Pero que non era tampouco un señor así moi blando, decir que, pero está asumindo un discurso, porque son moi formados, tanto Brañas como Risco son teóricos de certa altura, que conocen as ideas da época, están formados, viaxaron, etc. Entonces conocen ben a literatura teórica da súa época e elaboran discursos teóricos potentes. Aquí na facultade sempre decimos que o nacionalismo galego teóricamente é o mellor dos hispanos. O sea, o que ten unha teoría máis elaborada e máis sofisticada. Tamén Villar Ponte, con un libro que recuperou fai pouco Francisco Rodríguez, non? É dicir, hai unha serie de autores que son teóricamente moi potentes e que non se lles dá moita importancia. Porque hai unha cousa que me gusta destacar. O nacionalismo galego, na teoría da nación, non evoluiu pouco dos anos 30. O sea, como teoría da nación. Despois, hubo avances, por exemplo, no idioma, na economía, na historia da literatura, aí sí hubo avances. Pero como na propia definición de nación, eu non vi ningún cambio conceptual. De feito, non hai un debate sobre a forma, nin sobre a forma que debe adoptar Galiza no Estado, nin sobre a forma interna que ten Galiza, que debería ter Galiza unha vez independizada ou dentro dun marco autonómico, como debe organizarse internamente. Esos debates fai tempo que non os hai. Non? Se te fixas, seguimos coas bases, e as bases eran unha especie de federalismo radical. Pero ou a reivindicación do estatuto, pero moitas veces, cando se fala destos debates, por exemplo, o BNG que é o que quere, non? O nacionalismo galego que é o que quere, de nación como a quere, non como quere organizado isto. Independencia, unha opción, federalismo, Estado libre asociado, non? Confederación, as formas políticas que hai. Non?
ou seguir co Estado autonómico e sacarlle partido ao Estado autonómico, que tamén é outra opción, non? Porque son as opcións que hai. A autodeterminación só se pode aplicar á independencia. Por un motivo. A independencia é algo que ti podes facer só. Pero federalismo, confederación, etc., requires de que os outros estén de acordo contigo. Xa non é unha cosa que podes facer ti. Si eu quero federarme con España, espera, si España quere federarse contigo. Que igual dice, mira, vaite, os españoles queremos ser un Estado central e jacobino, punto. Se queres apuntarte, apúntate, pero vas a ser jacobino. Non vamos a facer un Estado a túa carta. E iso é o problema que ten as federacións e as confederacións, que non é unha cosa que non depende de ti. Entón, a única autodeterminación posible é a independencia. Ou seguir como estás, se queres, pero a independencia. Porque os outros requires de que os demais queran cambiar contigo. Pero tamén é unha opción seguir como estás agora e sacarlle proveito que tes agora, non? Pero digo, como teóricos, repito, eu reivindicaría isto, e reivindicaría despois a historiadores como Viceto, e xente así que tamén se están un pouco esquecidos, non? Que sei que fan moitas fantasías coa historia, non? Pero a mí fanme gracia. Porque normalmente o nacionalismo galego moderno bascula entre Rosalía e Castelao, que son figuras centrais, obviamente, non? Pero hai outras figuras tamén. Digamos, porque son figuras que a día de hoxe podense vender. Iso entendo perfectamente. A risco hoxe en día non o podes vender. O sea, ten moitos aspectos oscuros. Ten libros así medio racistas contra os judeus, por exemplo, como que ni siquiera están nas obras completas, ¿no? Como la historia de los judíos e cosas desde a salida del templo, ¿no? Ten uns libros así como moi... En Mitteleuropa tamén hai unhas cousas, ¿no? El é unha persona así moi da época, cuidado, que esas ideas estaban moi de moda na época. Supostamente boa parte da ciencia defendía esas cousas nos anos 20 e 30, o sea, non era unha cousa extraña, ainda que había tamén cousas de outro estilo, pero que pasa, hoxe en día non se pode vender, pero outras cousas que ten, sí, porque é un teórico moi potente, o sea, en moitos aspectos, en historia, en outras cousas, é un señor moi formado, entón, non se reivindica, e ten uns libros preciosos, este del Satanás, historia del diablo, estas cousas así que me gustan moito, non? Está traducido por portugués, parece que non se reivindica moita desa obra, máis que, claro, despois dos anos 40, así empeza a escribir en castellán casi sempre, etc. Pero creo que nunca deixou de ser galeguista. Non sei os que conocen, se me corres, creo que nunca deixou de ser galeguista, que pasa que estaba como máis oculto. A ver, eu son reintegracionista. Eu creo que por aí debería ir o futuro, non? Debería ir o futuro. Porque é estúpido ter unha lingua, cambiar 4 aspectos ortográficos e unhas poucas cousas, que non é moi complicado, non? Por menos, familiarizarse con eso, pois tes unha lingua universal e tes outra cousa. Ahora, a lingua galega tamén perdeu tensión. Síguese falando, eu creo que é difícil que se perda de todo, non? Síguese falando, pero non hai aquela tensión que había antes, non? A miña estrategia eu non tampouco que sea unha estratega lingüística, supón que hai xente que sabe máis que a min destos temas, eu falo por ele. É o primeiro, ver que esta é unha lingua útil e universal. Moitas veces vexo que se plantea a lingua galega como unha lingua minorizada. Entón nos comparan así co dálmata, está desaparecido, ou co bretón, ou con córnico, con linguas así. Vamos a ver. Sí, eu defendo os dereitos desas linguas, pero miña lingua non ten ese problema. Miña lingua é unha lingua universal. O sea, eu digo con todas as da lei, eu falo portugués que se fala en Galiza, ou se quere chamarlle así, e así o digo, e non teño problema ningún de comprensión, pero mentalmente eu asumo así. Eu cando vou a América Latina, que vou de vez en cuando, sei que ali falan distinto, pero sei que aquilo en español eu entendo. Porque mentalmente vou ali que falan español, sei que falan moitas palabras distintas, pero eu tamén no marco mental meu está que un portugués e un brasileño falan o mismo que falo eu. Eu teño un sotaque distinto, teño algunhas palabras distintas, teño outras cosas, pero o marco lingüístico é o mesmo. Pero parece que se nos quixera separar, parece que quixemos facer unha lingua para nós sós, non? Así para xogar con unha lingua especie de xoguete, separarla do resto para ter unha academia propia e ter así un montón de cosas de lucimiento, non? Pero eu sei que a miña lingua é o galego portugués. Entón, primeiro demostrar, e al poder alfabetizar, as persoas que leen e escriben, pues, que vean que, por exemplo, teñen un montón de libros traducidos, de ciencias sociais, que teñen un montón de literatura. A mí, estas cosas de aprender estas cosas do galego portugués, así que me enseñou don Ramón López Huevos e Xavier Villastrillos, que eran profesores
da miña facultade, que lles temo moito, pois esa explicación que me deron nunha clase me cambiou a miña vida, me abriu un montón de mundos. Eu teño dado palestras así para Brasil, e falando así como estou falando eu, e preguntando se algún problema, non había problema ningún. Me dicíamos, fala así como falamos nós a veces, non. Eso sí, teño un léxico elaborado, porque me preocupo de telo, intento escribir, pero non é eso. Falando como falo, que me entendan no resto do mundo, ou no resto do mundo lusófono, e me abre unha serie, desde capacidade de lectura de un montón de libros que non están traducidos, por exemplo, que non están traducidos ao castellano, pero sí que están traducidos en portugués, que podo lerlos con máis comodidade, hasta poder entenderme con un montón de xente, incluso como oportunidades profesionais no meu ámbito, non? E iso é un primeiro que temos que telo. Eu creo que a estrategia que está seguindo, por exemplo, a Gale é a correcta, unha estrategia trilingüe. Mira, porque o español tamén hai que dicilo, eu sou un galego falante, pero o español eu sei falalo e non o podo borrar con a goma. Pois ao mellor non sei o ideal, pero teño presente que non podo, o sea, sei non falar, que podo facer? Non. E é unha cousa que tes, é unha ferramenta que tes, que te sirve para entenderte con xente, para ler libros ou para escribir cousas, para o noso traballo que coa fala ou coa escrita, como é o meu, pois é unha cousa que non podes renunciar a él, non? Es que, ainda que quixeras, non podes, está aí, entón, tens que partir dese marco, saber que o galego é unha lingua universal, que se ensine, que se explique, que a xente entenda, e depois co inglés, é que Galicia é un sitio privilexiado, nese aspecto. Non hai sitio no mundo con esta capacidade trilingüe que podemos ter nós. Non hai sitio, así que a esta escala. Entón, porque, non sei, ir por aí tamén, non? A miña lingua é unha lingua universal, porque te normaliza nunha lingua que é unha especie de cosa que ten unha utilidade relativa, non? E iso entendo tamén, o sea, decir, ten unha utilidade relativa, non? Por exemplo, non tes capacidade de alfabetizar. A nivel universitario casi non hai manuais da miña disciplina traducidos, non hai libros de texto da miña disciplina, hai que recurrir sempre ao castellano, non? Pero porque te dicen que eso é así, entón, ti ves que o galego para determinadas cousas non te vale. O galego ese que chaman galego oficial, non? Para mí o galego é o portugués. Repito, falado como estou falando eu agora, porque teño que cambiar de sotaque, porque teño que cambiar a forma de falar, non? Pero vese que esa lingua que normalizar non ten capacidade de normalización plena. Porque faltalle moitos ámbitos que non está normalizado. Por exemplo, queres estas cosas do cine, do Netflix, estas cosas así que queres normalizar, mas xa o tes, pide en portugués, que xa o tes. Non porque tes que andar a buscar, que non che van traducir para ti. Porque é normal. Para 2,5 millóns de fat, que igual non che escollen todos, porque ti podes traducir unha lingua ou podes traducir a unha película destas ou unha serie destas ao galego, e nada te garante que os galegos che vayan a coller a versión en galego. Non? Pois xa tes, porque non aproveitas, porque con un pequeno esforzo e ensinas a xente que o idioma que fala se escribe así. Non? É que non sei, veo que nos cataláns aprenden con ortografía, non pasa nada. Veo que en moitos sitios que están en contacto dúas linguas aprenden que as dúas linguas teñen ortografías distintas e non se lles revolve nada na cabeza. Os nosos nenos son distintos. En español eñen, en galego é NH, punto, xa está, entende, estudia e punto. Non é tan complicado. Entón, eu iría por aí. A parte, eso tamén contribuye a darlle orgullo á lingua. Por eso digo, cada lingua ten que defenderse, pero cada unha ten que defenderse coas armas que ten. Non? E se nós temos un arma, que temos unha literatura, temos unha cosa, por que renunciar a esas cosas? Non? As nacións pequenas son de promedio máis prósperas que as grandes, as 5 ou as 10 nacións máis pequenas de Europa. E as 10 máis grandes, a renta per cápita é infinitamente superior, moi superior nas nacións pequenas que nas grandes. Entón, estamos vendo que un montón de nacións, por exemplo, que son moito máis pequenas que Galiza, e non só son máis pequenas, non só sobreviven, sino que prosperan, dentro ou fora da Unión Europea. Ahora, e aí está a cuestión, tes que abrir o sistema capitalista. Ti non podes querer ter unha nación próspera cunha economía socialista. O lamento moito. Pode ser que sea socialista, e tes todo o dereito a ser socialista que queres, pero non vai ser próspera.
Porque unha nación pequena normalmente se especializa, tende a ter unha moneda sana, e unha nación pequena, por forza, ten que abrir o comercio mundial. Porque a maior parte, sea a nación que sea, a maior parte dos insumos que necesita non os ten ela. Desde petróleo, gas, pero tamén desde plásticos, pues desde insumos alimentarios, desde zapatos. Con un produzcas ti tens que traerlo de fora, pero para vender e traer produtos de fora, tens que vender ti algo fora tamén. O sea, decir, tens que abrir o comercio mundial, e ese tipo de cousas son as que te permiten prosperar. Unha nación grande pode permitirse o luxo ou pensar que pode ser autosuficiente, unha pequena non. E unha pequena non pode tampouco andar a xogar moito co déficit, non pode andar moito a xogar con monedas débiles, ten que ter unha moneda sana e respetada para poder comerciar a nivel mundial, porque é túa marca de garantía. Non? Se non tens unha moneda sana, quen te vai coñer a túa moneda? Non? Entonces, dentro ou fora da Unión Europea, teñen moito futuro as nacións pequenas. Eu creo que o gallá, de feito, o proceso en Europa, polo menos nos últimos 50 anos, é incrementar o número de nacións. Este fíxase debe haber 10 ou 15 máis pequenas que Galiza, neste momento na Unión Europea. E máis prósperas que a nós, ou tan prósperas como a nós. Entón, iso que non vale para... Que pasa? Que o nacionalismo moderno non fai pedagogía con eso. Eu non o vim, polo menos. Sempre estamos con luitas, por exemplo, no Sáhara, estamos con luitas así, nacións dese estilo, non? Curdos e así. Pero nunca vi unha pedagogía explicando, mira, Estonia, máis pequena que nós, Lituania, como a nós, non, Eslovenia, non, Chipre, pues todas son máis ricas que nós, e que fixeron? Como prosperan? Sobreviven, sí, República Checa, etc. Todas estas son nacións que veñen de despois, non teñen nin 30 anos. Cumplir 31 anos agora no que ven, non? Como fixeron? Vamos a ver que fixeron. Porque tampouco encaixa no esquema. Porque todas elas son capitalistas. E iso parece que no discurso do nacionalismo, pois parece que como que non encaixa ben. E iso eu creo que é un problema, por iso digo, sin criticar, pero parece que ese marco mental que os une, os unifica e os cimenta, tampouco lles permite pois, usar esos exemplos, non? De nacionalidades prósperas, que funcionan. Digo como modelo, despois podes seguir ese modelo ou non, pero como modelo, mira, cando te digan, a onde vas tú sol? Mira, aí, voy aí. Voy a Irlanda, por exemplo, segundo país máis rico da Unión Europea. O primeiro é Luxemburgo, que é máis pequeno que Galiza. Aí voy. Explico? Esos son os modelos que hai que empezar a usar. Dicir, mira, renta per cápita, pues, desde prosperidade. Esa cosa que dice que os nacionalistas teñen que ser excluintes, non? Son sociedades abertas, pues, non veo que en Irlanda pues, maltraten a nadie, nin cosas polo estilo, por ser nada, pero parece que moitas veces se vende o discurso que por ser nacionalista ou independentista tem que ser excluinte, non? Todas as nacións son nacións prósperas, desenvoltas e perfectamente abertas, non? Máis abertas que moitas grandes. E iso non se pon en valor, porque, repito, estamos noutros esquemas. Temos que usar como un esquema de clases ou nacións así pobres ou sempre así buscando pues así etnias por aí pues para defender cosas polo estilo, pero mira, ti estás no primeiro mundo. Estas nacións, que nacións do primeiro mundo son como a nós e ben, a ver que podemos facer. Os nacionalistas galegos dos anos 30 miraban para Irlanda, Castelao miraba para Dinamarca, nós mirábamos para Irlanda e Dinamarca, pusemos de referentes. Non, porque entón había que facer o que fan eles. E a mellor eso gusta menos. Por isso digo que hai unha tensión entre marxismo e nacionalismo no mainstream galego. Se non quer dizer que non sean nacionalistas, digo que esa mistura pues, como que lles evita que usar determinadas referencias, ou parece que determinadas referencias non lles son aceptables. Entón parece que perdes capacidade pedagóxica nese tipo de elementos. Pero bueno, o futuro ten todo o que queira. Repito, dentro do actual marco, que ainda se pode exprimir moito, se se quere, ou fora del, que tamén se pode discutir, porque os estados non son eternos, ningún estado é eterno. Igual que hubo secesións noutros países, pode habelas perfectamente por cualquier motivo, desde unha descomposición da Unión Europea, que é un futurible, obviamente, non? Son opcións que están aí, e non pasa nada por pensalas. O que teño claro unha cousa, que se marcha a Cataluña non marcha sola. Quer dizer, unha hipotética secesión catalana, unha hipotética secesión de outro estilo, non sería só para Cataluña. Probablemente se secesionaran todas as comunidades autónomas. Por
por pura dinámica. Porque entonces España deixaría de ser España. Entonces, xa non sería o mismo. Pero bueno, ainda dentro do actual marco hai moito que explorar. Eu son das persoas que digo que a política importa, pero importa hasta un punto. Unha nación pode, se é próspera, rica, etc., mantense ben. Estou pensando en Flandes, por exemplo. Non creo que lle preocupe excesivamente a independencia ou non, porque teñen casi todas as cousas garantidas no actual marco, porque é unha nación que é próspera e funciona ben e pode manter perfectamente os atributos dunha nacionalidade sin necesidade de ser independente. Eu creo que entonces non é tanto unha cuestión de secesión ou non secesión, sino que é unha cousa factible e non pasa nada tampouco por pensala ou discutila. Pero dentro do actual marco se poden facer moitas cousas. Si se quere.